matóme un corpo, no teño nada de meu. Ay, la lelo, ay, la lelo, ay, la lela, lo veo ben. Quien trabaja pasa fame, que no trabaja y quien come. Os señores do gobierno que dicen querernos ven, aumentar a vos a bobos al político que ten lugar no corazón da Galiza, nesta fermosa aldeia onde nasceu e morreu a revolucionaria galega Enriqueta Outeiro, non é un homenaxe á esquerda española nen nada parecido. Ao contrario, achamos que a militancia de Enriqueta, como a de outras e outros bravos luitadores galegos encadrados en partidos españoles, responde á dinámica sociopolítica da primeira metade do século XX, en que o desenvolvimento do movimento patriótico galego estaba nunha fase prematura, cunha reducidísima introdución no movimento operario e cun discurso interclasista nada atraente para a clase traballadora. Consideramos, por tanto, incorrecto facer unha leitura de fenómenos sociais e políticos de há 50 ou 60 anos coas chaves e os paradigmas da actualidade. Como independentistas e revolucionarios galegos e galegas, facemos un recoñecimento expreso e global a toda a esquerda antifascista actuante na Galiza que, sen manter unha militancia españolista nen antigalega, xa que exemplos diso tamén houbo naqueles anos, durante décadas enfrentaron con coraxe e consciencia de clase a imposición da ditadura franquista. Naturalmente, ninguén dubida que represaliados e fusilados como Alexandre Bóveda, Xoán Xesús González ou Ánxelo Casal representan o mellor da tradición galeguista que os fascistas riscaron inmediatamente de inimigos de España, aniquilándoos de maneira máis cobarde, da maneira máis cobarde e sanguinaria. Porén, como galegos e galegas con sentido amplo e aberto do conceito de patria galega, onde caben moitos máis que aqueles que se identifican exactamente coas nosas ideas, damos cabimento no mellor da nosa tradición nacional e de clase a tantos e tantas militantes da esquerda anarquista, comunista e, en xeral, republicana e obreira que caíron sob os cobardes fuxís da falange, en conluio co Vaticano, a Guarda Civil e os criminais golpistas do exército español. E non só nos anos da guerra, mas tamén durante a longa noite de pedra que se seguiu. Estou a pensar en fillos e fillas dos catro cantos da Galiza, como a mugardesa Amada García, xoven comunista fusilada nun muro do castelo de San Filipe, en Ferrol, cando acababa de dar a luz naquela prisión militar. Estou a pensar tamén no protonacionalista e revolucionario Benigno Álvarez, veterinario da comarca da Arnoia, cuxo corpo sen vida foi arrastado pola Guarda Civil pola Rúa de Ourense como proba de que o comunismo morrera naquelas terras. Estou a pensar, en definitivo, no libertario Benigno Andrade, guerrilleiro antifranquista durante máis dunha década nas terras de Sobrado e de Arzúa, até ser detido e executado mediante garrote vil por orden do criminal general Franco. Estou a pensar, como non, no xoven comunista e independentista Xosé Ramón Reboiras Noia, que mantivo acceso ao facho da resistencia nacional e de clase nas fileiras da UPX na década de 70, até ser abatido por disparos polas costas da policía franquista en 1975. Ningún deles era militante do Partido Galeguista e, a pesar diso, desculpenos da escola autonomista se somos pouco ortodoxos, merecen para nós igualmente a nosa lembranza agradecida. Como vamos negarlo? Referín apenas uns poucos casos das centenas de activistas da máis variada filiación política no arco da esquerda que poderían lembrarse como luitadoras e luitadores contra o fascismo español, negador dos direitos nacionais da Galiza. E para nós, a figura da Viciña de Miranda, Enriqueta Outeiro, fai parte, por direito propio, desa pléiade de fillas e fillos da nosa patria que, asumindo con diferente grau a súa condición nacional, deron o mellor das súas vidas por un futuro de liberdade. Irmáns galegos, dende Orte Galo Miño, a folla do fofí.
Monteño.